A desgracia, pois bueno, pudo haber sido total, un desastre total, pudo haber queimado todo. E gracias a Dios, o único que ardeu foi esta, dentro de todo o malo, podemos dar gracias a Dios porque foi só unha zona moi pequena do camping, aproximadamente 700 metros, 800 metros, que foron o que ardeu na traxedia. Esta mañá persoal das instalacións afanábanse na retirada dos cascallos das tendas e caravanas que foron Pasto das Lapas, ao redor dunhas 9. O incendio afectou únicamente a 7 parcelas, apenas 700 metros cadrados dos máis de 100.000 cos que conta este camping, un dos máis grandes de Galicia. Nos recordo outros episodios similares de anos anteriores, como é o caso da vaga de lumes vivida en 2006 ou tamén en 2016. Sabemos onde estamos. Este xa é o terceiro incendio gordo que se viveu, foi no 2006, no 2016 e ora 22, o sea que estamos falando de unha periodicidade que parece ser que a persona que anda prendendo lume busca sempre o día 5 de agosto para facer o maior dano posible. Dende a dirección do camping móstranse tamén preocupados pola imaxe que se está a dar nalgúns medios de comunicación, unha circunstancia que está a provocar algunha que outra cancelación nas reservas. Algún medio de comunicación encargouse de difundir que o camping había sido arrasado polas llamas. Non é certo. Eso, estamos no medio de unha desolación grande, pero aquí está unha isla verde. A vegetación está toda florida, está todo ben, salvo esta pequena zona. Foi unha pequena anécdota, unha desgraza que por fortuna non foi a máis. A vida segue e a actividade no camping tamén. Estamos a principios do mes de agosto, polo que queda aínda moito verán por disfrutar. Están totalmente operativas, ahora mismo acaban de pasar un aviso por megafonía que todos os rapaces que queiran participar nas actividades dos monitores de tempo libre que baixaran á recepción. E bueno, a vida sigue e temos que ir levando ritmo.